Eles forman parte da xeración 00, 0 accidentes, 0 víctimas. Coa vista posta nese obxectivo, esta mañá puxeron en práctica todos os seus coñecementos de seguridade viaria. A través dun completo circuito de rúas, con rotondas, sinais e pasos de peóns, os máis cativos aprenderon que na estrada todos estamos conectados. E o máis importante, a necesidade dun respecto mutuo entre peóns e condutores. Pareceme fácil, pero á vez tamén é un pouco complicado porque tens que manter as distancias, saber cando tens que parar, cando tens que acelerar, saber se cando tens que parar e cando, o sea, mirar se podes pasar. A ver, tens que ter cuidado e experiencia para poder facelo ben. A ver, a min gustoume bastante. Tamén é un pouco difícil porque tes que estar atento a todo, as señais, os peóns. E bueno, tamén creo que aprendes bastante con esta actividade pa un futuro cando xa sexas maior. A xornada resultou proveitosa para todos estes rapaces, aínda que para algúns o día resultou un tanto accidentado. Non tive ningún percance, pero sí que alguén me dou un choque por detrás. Foi un pouco de susto. Púxeme nervioso. A policía local de Vilanova encargouse de explicar aos rapaces as leccións básicas de circulación. O que están facendo hoxe, o que xa levan facendo moitos anos, este grupo de horas son os de sexto, acabarán este ano, xa se vea máis que fan perfecto. O comportamiento tanto cívico de peatóns, como ahora de condutores, como teñen que comportarse, como teñen que cruzar, pararse nos pasos de peóns, aínda que non veñan vehículos, hai que esperar a que estén parados. Aínda que o semáforo de peóns este verde, non cruzan hasta que non haya vehículos ou que os vehículos comproben perfectamente que estén parados. Van ser uns rapaces distintos. Eu aposto por eles, a que van ser a generación 00. Así que xa saben, a xeración 00 xa está en marcha. Formar parte dela é moi sinxelo, só hai que ter sentidiño volante e respectarse na estrada.